Poesía desde o lugar. Cae o pelo de milleiros de mulleres, aumentan as súas olleiras, cargan pesos increíbles, que non é peso de poesía, pesos de quilogramos, masanai, piden carriños e algo de cartos, outras nas caixas cobrando hostias. As negras, que están todas moi boas e xa poden estar en sociedade, camarera de mi amor, levando carros e carretas e cadeiras de rodas, quero ser nai, non quero ser nai, quero ser muller, non quero ser muller. A onde ir nestes días de dores e enfermidades que nos potencian polos catro costados? Só resta, ou máis ben suma, coidarnos de estar nas súas redes, coidarnos entre nós e resistir nas illas, tentando formar arquipélagos onde poidamos vivir os desertores e obxectores deste consumo de sangue aos que nos someten, chuchando con análises das nosas cacholas cada vez máis secas para escribir poesía, inventar un novo mundo. A dereita expándese. Son agora a marea. Iso din, non é doado. Querer transformar o mundo en institucións desfasadas con institucións do capital resulta incoherente e cuestionable. Aí radican as dificultades. Derrubar as columnas do desparaíso é o único que se me ocorre, non é doado, a dereita expándese, iso din. Cheguei á metade. Sei e non sei de que. As gatas durmen. E a raiva está suando. A máquina está cechando. E está en todos os lares. E castiga, castiga moi duro. Ata atrofiar os nosos músculos, cheos de metais pesados, dos alimentos e pastillas que nos venden. Teño os ollos desgastados do papel de lixa no que escribo, e non podo berrar aínda como berraba. Xa non sei se o lograrei, mais quédanme os suspiros, e quédame a voz, aínda finiña e baixiña. Cheguei á metade, sei e non sei de que. Xa vén o medo a invadirme, a isolagar o meu corpo, entra en min polos ollos e ano, e percorre todo o meu corpo, en forma de formigas, venenosas e envenenadas. Carretas e carretas de formigas que berran, cravándome nos riles os meus pesadelos máis invencibles. Non debo cansar e debo descansar. A un tempo debo fluir e debo curar por min mesmo. Debo voltar co pescozo á posición e recoller o cerume dos oídos e espetalo contra a fiestra para escoitar os paxaros da primavera bastarda que nos están deixando. Se logro lamber a pedra da mentira para chegar ata o miolo granítico, ouvearei tan forte que baixarán os vagabundos da medianoite, das montañas todas, e faremos a fogueira máis grande nunca imaxinada, cos ósos doces da memoria inesquecible, da dignidade a recuperar.